Ben, bo día. Antes de comezar, ainda que a rolda de prensa tiña como tema único explicar o plenario da semana que ven, permítame que pola gravedade da situación me refira previamente á situación de Alcoa para facer unha serie de consideracións desde Marea. Ben, a primeira delas é todo o traballo que leva feito en Marea durante estes últimos 2 anos, prevendo unha situación que nos parece absolutamente indesexable, rexeitable e que ademais era absolutamente evitable. Nos levamos reclamando anos, tanto no Parlamento de Galicia como no Congreso dos Diputados, unhas tarifas eléctricas que señan competitivas e estables, como teñen outros países da Unión Europea. Nos pensamos que era necesario acabar coa especulación do precio da luz e que isto era algo que sucedía non solamente cos fogares galegos, sino que era o oligopolio eléctrico que estaba condicionando toda a actividade non solamente dos fogares das familias, sino tamén das empresas e particularmente das electrointensivas. Por lo tanto, é agora o momento no que teñamos que reconsiderar certas iniciativas que no seu momento foron rexeitadas. En segundo lugar, non queremos aceptar, negámonos a aceptar a chantaxe de Alcoa de pedir subsidios que logo se imputan aos beneficios en vez de reverter en investimentos nas instalacións. Non é ninguna casualidade que as factorías de Coruña e de Avilés, das que agora se anuncia o seu peche, señan precisamente as que despois de recibiren as subvencións estatais e que viñan da Unión Europea non recibisen ningún tipo de modernización. Por lo tanto, tamén queremos advertir, no caso de que se produza o peche das dúas factorías, nos exixiremos responsabilidades e a devolución das subvencións mesmo desde o ámbito da Unión Europea. En terceiro lugar, consideramos, e así o denunciamos en reiteradas ocasións, que esta situación se produce como consecuencia da regulación actual do mercado e do sector eléctrico no noso país. Unha regulación do sector eléctrico que vense arrastrando polos sucesivos gobernos do Partido Popular e que nos levamos denunciado e que pedimos en numerosas ocasións a súa modificación, pero que incluso a falta de compromiso real por parte do goberno hasta este momento, xestionado nos últimos 6 anos polo Partido Popular, se manifestou que incluso as axudas que estaban previstas para a modernización, pero sobre todo para a estabilización do sector eléctrico con relación ás empresas electrointensivas, que ascenden a máis de 150 millóns de euros nos orzamentos do Estado nos últimos 2 anos, non foron executadas. De tal maneira que sigue sometido determinado sector industrial, como é o caso do electrointensivo que se refiren estas dúas factorías, aos vaivéns do mercado e os ataques especulativos, que non rexeitamos, tanto para consumo de particulares como para consumo de empresas. Ben, como afrontar neste momento a situación por parte de Marea? En primeiro lugar, como saben, na xornada de onte pedimos todos os grupos políticos da oposición a comparecencia do conselleiro para que explique cal é a situación e que medidas ten previsto adoptar o goberno na defensa das factorías e dos postos de traballo. En segundo lugar, exiximos que a Xunta traballe conxuntamente co Estado para buscar unha solución a este problema. E neste sentido, en Marea quere ofrecer tamén a súa colaboración para o mantemento dos postos de traballo e a apertura das dúas factorías. Estamos dispostas e dispostos a falar e a apoiar as medidas que redunden en beneficio dos traballadores, das traballadoras e da viabilidade das dúas fábricas que nos consideramos que sí que son viables, que sí que son rendibles económicamente e o son, entre outras cousas, porque os investimentos e as subvencións que recibiron durante estes anos fan as acreedoras desa serie de beneficios que podían estar redundando nunha modernización das factorías que podían dar lugar a unha situación completamente diferente. En terceiro lugar, desde Marea apoiamos todas as movilizacións que os traballadores e as traballadoras e as súas familias e os sindicatos están neste momento xa acordando, decidindo en asambleas para defender os seus postos de traballo, que saiban que en Marea vai estar con eles, ao lado deles, escoitando as súas reivindicacións e dispostos a leválas a todas as institucións, desde as municipais no Concello da Coruña hasta o espacio da Unión Europea, e que non imos parar hasta conseguir viabilizar os postos de traballo e a continuidade das dúas factorías. E, por último, reconsideraremos, levaremos de novo ás institucións, tanto o Parlamento de Galicia como o Congreso dos Diputados como o espacio da Unión Europea, iniciativas que no seu momento foron rexeitadas polo Partido Popular, en algún caso tamén polo Partido Socialista, e que nos entendíamos que redundaban en beneficio da estabilización do mercado da luz, do frenado
aos ataques especulativos por parte de 4 empresas que estaban monopolizando completamente o mercado no Estado español e que, polo tanto, son nunha parte importante responsables tamén do conxunto da situación. Este é o primeiro que quería comunicarles, porque nos parece desde Marea que a situación é gravísima. Estamos ante unha posta en peligro real de máis de 400 postos de traballo directos, o cal afecta a miles de familias en toda a área metropolitana da Coruña e, polo tanto, ten unha incidencia que nos afecta ao conxunto como país. Isto lévanos tamén á reconsideración e a posta en cuestión, unha vez máis, de cal é a política industrial da Xunta de Galicia e que fai o que ten feito a Xunta de Galicia pola defensa dos postos de traballo e dun sector que nos entendemos que ben xestionado desde o ámbito do público, ben xestionadas as subvencións que foron concedidas, podía estar hoxe producindo beneficios no conxunto do país. Ben, despois desta intervención previa, permítame saludarlles e presentarlles as dúas compañías que me acompañan. Son Elena Cores, membro da coordinadora, e Ana Seijas, membro da coordinadora tamén e vicevoceira de Marea. Os tres estamos aquí para dar conta da presentación do plenario que Marea celebrará o próximo sábado 27 de outubro. Helena empeza dando conta das situacións relativas á intendencia e ao desenvolvemento do cronograma previsto para o plenario, para despois do plenario, e despois Ana e eu explicaremos en que consistirán as teses políticas que someteremos a debate das escritas e dos inscritos. Vale, bo día a todos e a todas. Ben, a celebración do plenario como acto importante de Marea pois vaise celebrar en 2 sesións de mañán e de tarde. Pola mañá empezaremos coas acreditacións daquelas persoas que queiran participar. Recordar que as persoas que queiran participar nos plenarios teñen que estar inscritas en Marea, teñen que inscribirse na páxina web de Marea no Medrando, senón non poderán participar en plenarios sin outras votacións. Logo, de seguido, faremos o debate do propio regulamento dese plenario e posteriormente xa comezaremos cada acción de contas do Consello das Mareas, dos grupos parlamentares galego e o grupo parlamentar das Cortes. Ao rematar toda esta acción de contas xa empezaremos cos debates en sí. O primeiro debate que faremos tamén en sesión de mañán será o debate do regulamento do Consello das Mareas, a elección dun novo Consello. E faremos unha pausa para a comida, onde tamén haberá nos correos que se están enviando hai ligazóns para poderse anotar a esa comida ou a outras, a voluntariado e a conciliación familiar. Tamén teremos unha persoa que nos leve o de conciliación familiar para que podan participar todas as persoas e non ter ningún problema de conciliar. E despois, pola tarde, xa daremos paso ao debate das teses políticas. Despois do plenario temos outra celebración importante que é a nova elección do Consello das Mareas. E en ese propio plenario se vai a aprobar o regulamento desa elección ao Consello das Mareas. Vou vos explicar un pouquiño solamente o que sería a proposta de calendario electoral que temos para esa elección. Comezaríamos, a presentación das candidaturas comezarían o día 20 de novembro e o peche sería o 23. Logo habería un tempo para a subsanación de erros, que sería de 2 días, e o luns 26 se proclamarían as candidaturas definitivas. Habería un período de 3 días de campaña electoral, que empezarían o martes ata o venres, martes 27 ata o venres 30, e logo as candidaturas finais se proclamarían máis menos sobre o 5 de decembro. É importante estar inscrito no Medrando de Marea para poder participar en todas estas votacións que nos veñen de agora en diante. Bo día a todas e a todos. Pois Helena xa falou un pouco do cronograma e dese plenario que imos celebrar o vindeiro sábado 27.
Máis alá dos regulamentos e da importancia que ten a renovación da dirección política de En Marea, é unha organización política e, polo tanto, agora vos imos a dar conta daquelas teses políticas que van a ser sometidas a debate por parte das inscritas de En Marea. Dende o último plenario, que foi celebrado no mes de marzo, creemos que hai dúas cuestións inaplazables que deben ir a este plenario, que son a situación actual do Estado, logo dunha moción de censura e dun cambio de goberno pasado mes de xuño, e as eleccións europeas que se celebrarán en maio do próximo ano. En relación á situación do Estado, pero tamén neste caso en relación á tese para as europeas, decir que, como sabedes, estas teses que sometemos a debate e aprobación por parte das bases, por parte de En Marea, son produto da participación e da recollida de todas as achegas que as inscritas achegaron ao conxunto do espacio neses encontros que repetimos esta vez o pasado mes sobre estas cuestións. En En Marea, como di o noso lema, en En Marea decides ti, en En Marea as achegas e a base das teses políticas as decidiron o conxunto das persoas inscritas, construímos de xeito participado e, unha vez máis, demostrando que esta é unha organización distinta. Esas teses que son construídas polas bases de En Marea mostran unha vez máis que somos o conxunto das inscritas quenes deciden o futuro e as liñas políticas desta organización e que ninguén fora de En Marea pode decidir cara onde queremos camiñar. En relación á tese sobre a situación do Estado, quería resaltar tres cuestións fundamentais. En primeiro lugar, a través desta tese política, queremos manifestar expresamente a vontade de participar activa e directamente como En Marea como un espazo soberano na política estatal. En segundo lugar, a vontade de acadar unha maior visibilidade no Congreso dos Deputados e de marcar, dende En Marea, as prioridades da Axenda Galega. Da Axenda Galega do Cambio, unhas prioridades que para nós son totalmente irrenunciables e que nunca, baixo ningún caso, poden ser subordinadas nin secundarias a outras prioridades que teña o Partido Socialista. Neste sentido, e para finalizar, como terceiro punto, queremos facer fincapé en advertir á ministra Meritxell Batet que o compromiso coa Axenda Galega ten que ser cun respaldo orzamentario no ano 2019. Outra cousa non sería admisible para En Marea. E estas son as cuestións básicas que queremos destacar sobre esa tese política, que, bueno, xa sabedes que están colgadas na nosa web e a que podedes ter acceso para ver cal é o punto de partida para este debate. Ben, as teses políticas que debateremos o día 27 son dúas. A primeira teña que ver con esa situación no Estado e a segunda ten que ver coas eleccións europeas. Remarcar unha vez máis que as posicións que agora relatarei, que forman parte das teses oficiais, foron inspiradas polas propias persoas inscritas nos encontros que tuvemos fai apenas 15 días. Alí, en relación ás eleccións europeas, houve unha vontade mayoritaria de manifestar que queremos concorrer ás eleccións europeas. En segundo lugar, a vontade de buscar alianzas con outros espacios políticos cos que compartimos valores, cos que compartimos principios e cos que compartimos políticas, e unhas alianzas que, en decir, con un amplio grado de consenso por parte das nosas persoas inscritas, teñen que estar baseadas no respeto á plurinacionalidade, é dicir, creemos nunha Europa dos povos, nos dereitos sociais, creemos na Europa da xustiza social, e na democratización das institucións europeas, así como respeto aos valores como o feminismo e o medio ambiente. Deben de respetar tamén as alianzas que nos fagamos, en primeiro lugar, a visibilidade do espacio político galego.
ningunha estrategia de alianza electoral de En Marea vai pasar pola súa invisibilización ou a súa subordinación a outros intereses políticos ou partidarios que non señan a propia presencia nas tres claves, na nacional, na social e na democrática, o espacio político de En Marea como ferramenta dun suxeito político que é o noso propio país. En segundo lugar, a visibilidade de En Marea nas súas actuacións no propio Parlamento Europeo, polo tanto, na capacidade de actuación directa, na capacidade de ter iniciativa política propia, non subordinada a aqueles grupos políticos nos que se integren as alianzas. Para nós é fundamental poder ter unha xenda propia que teña tamén capacidade de iniciativa en tempo real. En seguinte lugar, a constatación de que é En Marea como espacio político a que define as alianzas e sae tamén a buscar esas alianzas. Nese sentido, en relación ás informacións aparecidas estes días, queremos recordar ao compañeiro Iglesias que En Marea non é unha organización satélite de Podemos e que, polo tanto, as decisións se toman de forma soberana en Marea e, polo tanto, ninguén está autorizado a falar en nome de En Marea sin conversar e sin chegar a acordos previamente con este espacio político. Decímolo desde a fraternidade, pero tamén desde a firme convicción de que isto é o que queren as persoas inscritas na Marea e isto o que quere o conxunto dunha cidadanía galega que quere un suxeito político que seña útil para o noso país, que busque alianzas a nivel estatal e a nivel internacional e que, polo tanto, esas alianzas solamente poden vir desde o respeto fraterno baseado no principio de igualdade. Somos iguais e, polo tanto, traballamos de forma cooperativa e iso é o que tamén ven reflectido nas teses e seleccións europeas. As decisións, polo tanto, tómanse en Galicia, tanto as de definir se vamos ás eleccións europeas como as de definir con quen vamos ás eleccións europeas e, polo tanto, son as persoas inscritas as que deciden esa situación e as que, polo tanto, votarán no plenario se vamos, como vamos e que clave de alianzas buscamos. E, finalmente, tamén foi unha manifestación clara e que, polo tanto, pasa sin ninguna dúbida as teses como non podía ser de outra maneira, que os candidatos ou as candidatas de En Marea para as eleccións europeas, tanto seña se vamos solos como se vamos en concorrencia en alianza con outras formacións políticas, se decidirán nas primarias que fará En Marea a este efecto. Ben, estas son as liñas mestras que definiron as persoas inscritas. Por lo tanto, para nós teñen un valor superior ao feito de que se fose a propia dirección as que se alentara, porque foron as propias bases as que o fixeron. En Marea decídese todo de abaixo a arriba, por lo tanto, a dirección nin fai unha orientación de propostas, nin fai unha orientación de nomes con carácter previo a que estes señan propostos, impulsados e refrendados polas persoas inscritas. Creemos que este é un valor que ten o noso espacio político, do que estamos moi orgullosas e moi orgullosos, e por iso hoxe queríamos compartilo con todas e todos vos. Se queren formular algunha cuestión. Se decide o novo Consello, cando queda... Cando se vota. Que sai o novo Consello das Mareas. O remate das votacións? Se vota entre os días 1 e 3 de decembro, creo que, non? Sí. Claro, pero este calendario que empezaría, bueno, de datas, tipo Belena, isto é o que se vai debatir no plenario. Claro, claro, exactamente. Isto é unha proposta. Hoxe estamos aquí presentando, todo o que presentamos son propostas para debater, efectivamente. Será o plenario quen as aprobe ou quen as emende. Este programa sí que parte da dirección, non parte da... No, este programa parte da dirección, si parte do Consello. Non da coordinadora, sino do Consello, sí. O sea, 5 de decembro saberíamos cal é o novo Consello. Sí, se aprobe ese calendario, pero tamén hai unha cousa con relación a este calendario. O calendario no Consello foi aprobado por unanimidade. Entón, bueno, pode ser que haxa emendas que modifiquen as datas, pero tendo en conta que houve unha posición unánime, pois é moi probable que este calendario seña algo, e aparte, se se acordan, no Consello que tuvo lugar fai aproximadamente 3 semanas, xa avanzáramos unha serie de ítems que son os que agora pasan a estes documentos, e en relación a ese cronograma tamén naquele momento houve unanimidade, co cal é moi probable que neste caso seña así, porque existe un consenso amplio en que este calendario é acertado, tanto para os debates políticos internos como para despois afrontar con tempo suficiente as eleccións municipais. Bueno, será todo isto despois das primarias de Podemos, en que medida a dirección de Marea, bueno,
pregunta é que espera do mesmo, non? Como pode influir de cara despois a todo o futuro de Marea, que se vai falar das eleccións europeas. Sí. Ben, nós o que esperamos do proceso das eleccións internas de Podemos é que sexa cal sexa a candidatura gañadora, que haxa unha vontade de traballar dentro de Marea como espacio de cambio en Galicia, como espacio de cambio irrenunciable, como ferramenta que se ten demostrado útil no conxunto do país e que a cidadanía ten respaldado electoralmente de forma moi favorable. A xente agradece a unidade e a xente agradece que nos poñamos de acordo sobre o que é esencial e a partir de aí ofrecemos un programa clariño, sinxelo e onde poñamos as cousas moi claras e estamos completamente convencidos de que todas as sensibilidades que conviven na Marea, incluída, por lo tanto, Podemos, somos capaces de facer eso e o tempo está demostrando que o estamos facendo, non? E, por lo tanto, o que cabe esperar dos resultados das eleccións de Podemos é que seamos unha vontade clara de traballar cooperativamente no espacio político de Marea. Bueno, agora en Marea, no Congreso dos Deputados, está no grupo de Unidos Podemos, bueno, de cara a esas europeas, entendes que podrían por aí os tiros, aunque ao final, bueno, previsto, que deciden os distritos, pero bueno, sería a lógica. Bueno, sí, a lógica, os dixeno varias veces en manifestacións públicas, non? A min particularmente gustaríame poder formar parte, ou que Marea formase parte dunha grande alianza do Estado, das forzas de cambio, das forzas que pretenden transformar o conxunto da sociedade non solamente galega, sino no ámbito estatal, en clave democrática, en clave de recoñecemento da plurinacionalidade, en clave de xustiza social, algo que pasa evidentemente tamén por ter unhas boas relacións e por encontrarnos co espacio de Unidos Podemos. Sin excluir outras forzas políticas, porque creemos que hai outras forzas políticas que non compiten con nós, sino que poden resultar cooperativas con nós, non? Non quero facer ninguna exemplificación, pero consideramos a Compromiso unha forza irmá, por exemplo, por citar solamente unha das moitas que poderíamos atoparnos, non? E, polo tanto, nos queremos ter xa unha posición política, que é o que buscaremos a semana que ven no plenario, que nos permita tamén abordar un escenario de negociacións amplio. Nos queremos conformar, impulsar e coprotagonizar unha candidatura gañadora, unha candidatura de cambio político que faga que a xente viva mellor. E vivir mellor significa democratizar a Unión Europea e facer da Unión Europea un espacio máis social. E iso será o que buscaremos. Tamén con relación a si a similitude vai ser total ou vai ser identidade total como a situación que temos no Congreso dos Deputados ou non, a resposta é que non. Non por unha razón, porque nós xa cando foron as eleccións xerais manifestamos que queríamos ter grupo propio, non? Por lo tanto, no seu momento foi unha cuestión regulamentaria pola que non puido habelo, pero que pensamos que 2 anos despois da situación é necesario buscar fórmulas que solucionen ese inconveniente. E, polo tanto, nos no marco das eleccións europeas buscaríamos unha forma de establecer alianzas que nos permitan ter toda a flexibilidade e toda a capacidade de iniciativa política que nos correspondería como se tuésemos grupo parlamentario propio, sabendo que o escenario europeo ten outra serie de complexidades a hora de construcción dos grupos. Manifestou a súa intención de ir, se os inscritos se o deciden. Vostede solo ou a maioría do equipo que está agora na coordinadora? Nos buscaremos, ou desde logo a nosa vontade será buscar un equipo amplio, de amplio espectro representativo no social, de representativo no traballo, de representativo no sectorial e de representativo no territorial. Pensamos que a diversidade é unha virtude, que a mestizaxe é fundamental no espacio da Marea e, polo tanto, buscaremos impulsar unha candidatura moi amplia, na que todo o mundo se poda sentir representado. Que a advertencia ministra Abate é o compromiso coa xente galega do cambio. No caso de que non se expliciten esos compromisos dos presupostos do Estado do ano que ven, outro día se preguntaba a xente contra a ministra Abate, non foi ningún del. En Marea estaría disposta a votar diferente que Claro, nos desexamos que ese escenario non se presente, pero tamén lle advertimos ao Partido Socialista
que nos podemos encontrar con un escenario así no caso de que non se respetasen os postulados que para nós son irrenunciables desa xenda galega. Por iso está ben que a ministra se pronuncie, pero nos parecen insuficientes esos pronunciamentos. Nos queremos compromisos concretos e por iso poñemos un horizonte moi concreto e uns fitos moi concretos, que son os orzamentos de 2019. E entón, quen queira o apoio de Marea terá que saber que Marea ten unhas prioridades políticas e as nosas prioridades políticas teñen unha parte que é común co conxunto do Estado dentro da nosa estrategia política, que é a mellora das condicións de vida da xente en clave social, a subida do salario mínimo, a subida das pensións, a mellora das condicións de vida das persoas autónomas, etc. E aí nese núcleo social temos unha parte na que xa temos unha negociación conxunta con Unidos Podemos e co Partido Socialista. Ahora ben, hai un núcleo que é autónomo, que é independente, que forma parte da Axenda Soberana Galega que marca en Marea. E esa ten un nome, que é a Axenda Galega do Cambio, e é unha serie de ítems que son para nós irrenunciables. E estamos falando desde o compromiso ca AP9 a non dificultalo, a debatelo, a transferilo, e non nos valen novas comisións e novos estudios, xa o dixemos ben claro e dixemos ao ministro Ábalos ben claro outro día. Queremos a transferencia e queremos xa, queremos poder a debater xa e queremos poder xestionar xa. Ademais saben que desde Marea queremos ademais a súa xestión e queremos a súa recuperación para o público, e ademais xa temos explicado de que maneira estamos en condicións de facelo orzamentariamente. Temos outros ámbitos que queremos e que puxemos en riba da mesa. Algúns ni siquiera teñen grande custo económico, como é o caso do Pazo de Meirás. É unha vontade política non económica. Falamos tamén da débeda do Porto da Coruña. Falamos de cuestións que en algúns casos son concretas, o lanzamento de determinados investimentos de carácter ferroviario convencional que nos sirven para vertebrar o país no día a día e que hasta agora foron desatendidos. Bueno, pois son cuestións moi concretas e son cuestións que teñen que estar refletidas tamén nos orzamentos do Estado para 2019. E tamén, claro, evidentemente, se non se produce un acordo, pois temos que considerar que vai ser o noso voto, evidentemente. Tamén, con relación a esa situación, queremos chamar a atención con relación ao voto rogado. A reforma da lei electoral ten que ter en conta cal é a realidade galega e non vamos a aceptar unha modificación electoral que perxudique a cidadanía de Galicia neste momento nos seus dereitos políticos. Parécenos inaceptable que os mariñeiros que están embarcados non podan votar nas eleccións. Parécenos inaceptable que os mozos e mozas emigrados ou estudantes no estranxeiro non podan votar nas eleccións e que, sin embargo, se reabra a espita para que se poda votar de calquera maneira no estranxeiro por parte de xente que xa leva 4 xeracións emigradas. Estamos falando de que unha reforma do voto rogado que volva á situación anterior permitiría que se vote en casas de particulares, algo que é inaudito no Estado, que en España non se fai, que en Galicia non se fai, pero que en Argentina se facía, por exemplo, ca legislación electoral anterior. Nós non estamos dispostos e dispostas a volver ás fraudes electorais que se producían desa maneira. Dixémolo ben claro, e todo o mundo sabía, que en Galicia votaban hasta os mortos, porque estaba documentado votos que eran absolutamente falseados porque non había control de ningún tipo. Entón, estamos dispostos a falar do voto rogado, de reformar o voto rogado, pero non estamos dispostas e dispostos a que volva a suceder o que pasaba antes. E non estamos dispostas e dispostos a que os mariñeiros sigan sen poder votar, os estudantes sigan sen poder votar, e os emigrados e as emigradas actuais, os que tiveron que marchar nos últimos 10 anos, non podan votar, e se centre toda a cuestión en sí, se levanta a restricción para os que xa levan 4 xeracións emigrados con perda incluso da propia nacionalidade española. Nos queremos que o debate electoral da realidade política teña que ver tamén ca realidade dos tempos que estamos vivindo, e, por lo tanto, queremos tamén facer esa advertencia clara, porque senón, xenéricamente, volver isto á situación anterior é perder garantías, e esa pérdida de garantías supón a apertura á fraude. Claro, unha forza radicalmente democrática como a nosa non pode permitir o fraude que se producía antes. Votar sin control de ningún tipo, en casas particulares, que era o que se estaba facendo en moitos países onde tradicionalmente Galicia tuvo un gran número de migrantes, particularmente en Argentina. Nos non podemos e non vamos a aceptar unha situación así.